Houbo un tempo no que apurar os últimos meses antes das eleccións era suficiente para facer esquecer os 3 anos anteriores. Hoxe, a efectividade destas prácticas está máis cuestionada que nunca. Os atrancos, incomodidades e problemas que produce a acumulación de inauguracións pesan máis que o gasto partidista de fondos públicos. Cuntis está a ser un caso paradigmático nos últimos meses. Mentras as aldeas dormen nun abandono absoluto, o centro da vila festexa longas intervencións nas súas rúas principais. O caso da rúa Bernardo Sagasta pode ser un bo exemplo. O proxecto, seguramente moi necesario, é de xaneiro de 2012. Por diversos motivos, o goberno municipal non explicou unha serie de cuestións clave e o pleno non aprobou, no seu día, o inicio das obras ata ter resoltas esas cuestións. Tratando de salvar unha subvención de 340.000 euros para a urbanización desta rúa. Cal é a solución entonces? Pois estudiarase a mellor forma. Estudiarase? Non sabemos. Estudiarase no seu momento. Os autobuses escolares hai un informe que se pideu ao Policía Municipal, que fixese un informe, e sobre ese informe que diu hai uns días, pois estudiarase distintas posibilidades para entrar. De todas formas, hoxe o que se trata é de actuar un modelo. Seguimos en ter claro quen vai ser responsable das expropiacións, se a Xunta ou o Concello. Temos que dar unha resposta e vamos a proceder a votar. Cada un que vote en conciencia do que se debe facer ou non se debe. A favor? En contra? Nunha dubidosa interpretación da democracia e do respecto á corporación municipal, a Xunta faise cargo da obra pasando por enriba do criterio do pleno de Cuntis sen ter resoltas as dúbidas plantexadas, por exemplo, o sentido da rúa ou a solución aos problemas co transporte escolar. A ansia por colocar o remate das distintas obras a poucos meses das eleccións municipais, así como o cambio da empresa adxudicataria e a duración desproporcionada, teñen causado un fondo malestar entre os veciños e comerciantes da rúa. Por se fose pouco, unha sinalización nula ou deficiente provocan a miúdo problemas de seguridade viaria tanto para automóviles como para viandantes. Seguramente os máis de 350.000 euros gastados en lavarlle a cara a unha das rúas máis emblemáticas de Cuntis deixen finalmente unha apariencia fermosa, pero a posta en escena non podía causar máis problemas. Con todo, falta por verse un dos principais problemas que padecían os veciños naquela zona, que eran as enchentas periódicas co desbordamento do Gallo, atopan solución nesta intervención. Xa antes, as obras na rúa Circunvalación levantaran queixas razonables entre os veciños. Non se trata de cuestionar a realización destas intervencións, senón as molestias e perigos innecesarios que causan por non xestionalas con previsión. Igualmente, tamén é cuestionable a precisa colocación nos últimos meses de legislatura e a comparación entre os investimentos no rural e no centro da vila.